tal, señoras e señores? Son as 6:32, chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia, chegou o momento do A Voltas co Prato, como todas as tardes estamos cociñando aquí tamén entre festivos. Onte festivo, hoxe non é festivo, mañán é festivo. Nós tamén cociñamos ás 6:30 no A Voltas co Prato, receitas xa sabedes que é cousa vosa, da xente que está na casa que envía o @avoltascoprato en Instagram, todos os días moitísimas receitas, pero os cociñeiros xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Vamos, vamos. Está collendo finura, sabes? Estás entrenando e ves... Sí, sí, sí. Todos os días entreno en casa. Todos os días. A saída, non? A saída. Están aprendendo ben, eh? Sí, sí, dáseme cada vez mellor. Está levando ben. Para practicar. Eu non vou pillar, non vou seguido. Tiene unha dar seguido, non? Estamos contentos hoxe no Voltas co Prato, estamos contentos pola nosa querida Begoña, porque resulta que ela botou moitos anos donde? No Grove. Ah, xa ni me deixaste seguir a mí, xa deixaste ti. Ah, sí. No Grove, moitísimos anos. E que ten moi famoso o Grove? Pois a centola. A centola do Grove? Sí. Pois, señoras... Mellor do mundo. E a toxa tamén. Pois, señoras e señores, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Beatriz da Guarda. Hola, boas tardes a todos. Chámome Beatriz, son da Guarda, Pontevedra. Quería darvos a miña receta de como fai o eu a centola. Cocemos a centola, deixamos aí a enfriar. Se non ven moi chea, o que suelo facer é pico media cebola, medio pimento verde e medio pimento vermello. Todo ben picadiño, ben picadiño. Tamén botolle un huevo cocido, unhas aceitunas ben picadiñas e un pouquiño de viño. Revolvo todo e a verdad que está moi, moi bo. É unha maneira diferente de comer o carro da centola. Espero que vos guste. Fixome gracia que dixo, a verdade é que está moi, moi, moi bo. Que non está bo cando lle botas centola? É que todo mellora. É curioso porque Begoña, como sabedes, é do interior, de Ourense, é de Berín, de Ríos, pero ti cociñaches históricamente moito peixe, non? Pescado e marisco, casi sempre, sí. Hasta que volvín outra vez á miña terra, que volvín cociñar carnes, pero sí, bueno, eu sempre cociñei pescado e marisco, gústame moito, ademais. E que vas facer con estas centolas que temos aquí tan maravillosas que son da ría, son das nosas? Pois vou facer un canelón moi vistoso, que pode servir para un primeiro plato. É un plato atemperado e xa verás que rico está. Sí, que non vai ser salpicón, como propoñía a nosa convidada. Vai ser canelóns de centola, Dios, que ademais podes meter calquera cousa, eh? Calquera cousa, podes centola, usarlo, lumbrigante, o que queires, eh? Langosta. bo, Podemos seguir subindo cigalas, todo xunto. Perfecto. É que o bo é que con unha centola destas poden comer 6 persoas. Sí, sí, claro, a ver, esténdela máis. Esténdela. Que as recetas que se van facer, pois esténdela un poquinho máis, entón, pois dache pa máis xente. Se vas a comer 2, agora comen 4 ou 5 personas para comer. Escoita. Escoitas algo? Non. É o silencio, Xulio non está falando nada. Xa te digo, que lle pasa? Está Estás calado. coitando. Estás coitando, que é un don que ti non tes. No, iso é verdad. Deus non me facilitou algún das Para mí, sí, entón estaba aproveitando. Vale, pois, quero te escoitar. Queres saber que vou facer eu? Sí. Pois eu vou facer unhas cazoliñas de unha especie de... unha pastramada de centola gratiñada. Pastrumada de centola. Bautizou no É así. un entrante super chulo e super rico, xa verás, para estas festas que viñen agora ou para calquera festa. Aí está, pois aí está. Pois vamos a cociñar, veña, marchamos con Xulio, imos cociñar na Voltas co Prato, xe temos centola, señoras e señores, centola. Non poden marchar hoxe, teñen que estarnos vendo toda a tarde porque vamos facer unhas cazoliñas. Estas son as cazoliñas que vamos a facer. Mira, ves? Pequeniñas que sirven para individual ou para compartir. Bueno, para individual, isto para individual. Ou para compartir. Quer decir, isto non se comparte con ninguén, cómelo ti só. Bueno, xa verás, porque non vas comer solo eso de aperitivos, comer máis cousas. Vale. Entón, mira. Entón, con que empezas? Mira, un poquinho de allo e un pouco de allo porro, vale? E vámoslo pochar co teu favorito, ca manteiga. Non me digas. Sí. Non me digas que vas usar manteiga hoxe tamén. Vou usar manteiga tamén porque... Ata pa centola, eh? Porque é unha pastramada. A ver, a centola hai que ter cuidado de non escarallala porque é un produto moi bo. Entón vamos a intentar meterlle canto menos sabores raros. Xa. Estaba pensando eu que quere significar na túa cabeza pastrumada. Bueno, pois xa verás despois. Pastramada. É que eu digo pastrumada. Eu digo pastramada. Eu pastrumada. Pois eu pastramada. Bueno, pois pastramada, que quere dicir? Que vai levar, que é iso? Mira, o primeiro é un refritiño de un allo porro cortado así en xuliana fina e o allo picadiño. Quer que lle dé isto voltas? Sí, podría subir un poquinho o volume. A canto? O 7, o 8. 7 e medio. 7 e medio. 7 e medio. Veña, aí. Mira, mira como che axudo. Entón, como ves, sí.
Marea a sartén. Mira, aquí teño a centola xa baleirada, que, bueno, é a carne de 2 centolas, en realidad. Se dicía eu, pedazo de centola, Sí, pero vamos a utilizar, pois eso, se o de Begoña dá pa 4 ou 5, vamos a intentar que sea pa 9 ou 10. Ah, vale. Porque isto non vai dar pa 9 ou 10 cazoliñas, pero cada cazoliña sí que vai dar pa 2 ou 3. Ti con 2 centolas eres capaz de darlle de cear No. en Nadal a 10 persoas? Dou feito aperitivo pa 10 ou 12 persoas, claro que sí. Está ben. Pero un aperitivo, non ceas con eso. Saiche moi ben de prezo. Únicamente que teñas moito pan. Xa, bueno, pero digo, saiche moi ben de prezo, quer dicir. Claro. Ti vas á tua casa e digo, fun á casa de Xulio e puxo-me centola, un aperitivo de centola, tal. En realidad gastaste pouco. Bueno, pero hai que darlle máis de cenar. Resultón. Claro, hai que ser... Nesta vida non hai que ser moi válido, hai que ser resultón. No, hai que ser resultón, moi ben, gústame. Mira, o allo xa empeza a ferver, entón vamos a botar aí Vale, o allo porro. perfecto, vale. E agora un poquinho de sal, un poquinho de pimenta e deixámolo sudar aí un pouco. Pois vámoslo deixar sudar porque estou escoitando a Begoña do outro lado, mamporreando, creo que ando con martelo, non o sei. Que lle Non que lle teño facías martelo. a tua querida? Doollo co mango do cuchillo, que non teño martelo. Darlle co mango do coitelo? Non trouxe martillo. Teño eu, queres un martelo? Non. Queres uno, non che fai falta. Mira. Se queres, Esta é femia. Ves? xa, porque é así redondiña. É redondiña e é femia. Sacámoslle a boca, que é esta parte de aquí, e agora abrímola. Como é abrimos? Mira, unha cousa, unha pregunta, Paxen. Ti siga o teu, pero unha pregunta. Moita xente di, a ver, como podemos saber se unha centola ben chea ou non? Porque moita xente di, de primeira esa femia, pero non ten por qué. Mira, vouche explicar moi fácil. Vale, Primeiro, espera que vou limpar a mão. vale. Mira. Este é un macho. Vale. Normalmente, cando están aquí un pouco levantados, Sí. é que está cheo. Vale, que está bastante cheo, vamos. Despois, a uña... Escoitade que está explicando mentres menea as cousas. A uña está dura, vale? Ten que estar dura. Ten que estar dura. Exactamente. E a avena é unha das cousas que eu sempre fixo, ten que ser blanca ou rosada. Si está negra ou gris, Mal asunto. pero tanto a femia... Mira, O macho, como vouche a enseñar femia. ben, mira, agora sale aquí isto, este é a tripiña que sale. Vale. Pero esta vez que está blanquiña. Sí. Está ben. Espera, Ves que é unha femia que ten corales. Vale, que está cargadiña, non? Colles. Entendo. Mira, ves? Vale, para que se vexa. Mira. Aí. Ves? Aquí, mira, aquí. Aí, así, aí é como ve a xente. Blanquiña, ten que estar. Iso. Vale, perfecto. Exacto. Perfecto. A uña dura, e se ten o cu así un poquinho levantado para arriba, como este, ten así o cu un poquinho levantado, que Sí. metemos así o dedo, Sí. eso é sinal de que De está que está boa. ben. Bueno, por certo, a xente da casa que chame, por favor, chamade ao Voltas co Prato, vai aparecer por aí o teléfono nas súas pantallas, chamade e comentádenos como facedes vos a centola, ou é máis, se tedes algún truco Home, claro. para saber que a centola está chea, algún outro truco que non sexa o de Begoña, chamade, por favor, Sí. 664-4834-19, o teléfono do Voltas co Prato aberto para todos E agora vos. quero te enseñar unha cousa. Vale, que non me deixaste nin acamar. Mira. Veña, enseña. Mira, non teño pincho de marisco, pero a propia pata, Ah, o que fai, que truco máis bo. non fai falta ter pinchos, porque ao final, ca mesma pata do animal, vamos sacando a carne. Pobre animal tamén, Sí. Que está la bailereando ca súa uña, Vale para todo. verdad? Mira, ves? Aí vai. Eu entendo que o peor da centola é o traballo, non? O peor do centole é o traballo, pero pago o mal que me faz por o ben que me sabes. Exactamente. Merece Así que pena. merece a pena, claro. Sí, sí. Así. E despois, eu o que vou facer cos cachos da centola, do centolo, Sí. vou facer unha bechamel, Ah, vale? Que é o que lle vai dar esa potencia de sabor ao noso plato. co líquido, Co líquido, entendo, non? sí. Outras croquetas. Co Vai líquido facer e os outras corales. Vas facer unhas croquetas de No, centola. están boísimas, carai. Ai, Dios. Aí vai. E así Bueno. vou vaciando E vas dando. e voulle dando. Aí. Bueno, E agora creo que vou chegou o botando momento aquí. de que veña a nosa convidada, que a convidada nos conte un pouquiño como fai ela o seu salpicón, o que nos conte que lle está parecendo no día de hoxe. Que pase, por favor, Beatriz, da Guarda, un aplauso para ela. Hola, Beatriz. Pasa por aquí. buenas tardes. Arrímate aquí adiante, aquí adiante. Cris. Hola, Hola. Xulio, Begoña. Hola. De primeiras non che fixeron nin caso. Non che fixeron nin caso. No, xa. Co tema do salpicón. Xa. Eles dixeron- foron sin aproveitamento, eles foron... Eles foron así xa. Son así. Mira, que che conto un pouco, Begoña, que é o que está a facer. Pois eu vou Cal é a facer uns súa idea? canelóns riquísimos vou rematar os canelos cunha bechamel de centola
que é o que lle vai dar a potencia esa para aproveitar as ovas e todo eso, para despois decorar así un pouquiño, Sí, sí. que nos sepa a centolo. Non quero desprestigiar o sabor, é o que non quero que se perda. Solo Moi ben, faltaría. moi ben. Claro, pero moitas veces metemos a mellor algunha cousa que sí que se pode perder o sabor. Sí, sí. Neste caso, é moi importante que non... Ai, como Antes, no se perda. aí, podes cheirar, ó, podes cheirar. Ben, non? Conta yo que leva o sofrito porque non o dixetes. Aí vamos, agora ca centoliña. Mima, vale, Vamos a botar a carne. volcando e O todo. sofrito fixeno con un poquinho de cebola, un poquinho de puerro e zanahoria. Así moi Cebola, picadiño, moi allo picadiño. porro, cenoura e agora aí vedes que está a centola xa protagonista na nosa tixola do Voltas co Uf, Prato. que pentiña ten a Verdad? centola, iso, Verdad? mima. É que pensas Estaba boa. que pensas que temos mal material aquí. No, Ah. non o dudaba, non o dudaba. Xa pensei que se che pasara pola cabeza dicir No, eso. no, pero... Ben, non? Sí, sí, E agora moi ben, vou moi botar ben, moi ben. Sí, sí. un poquinho de tomate. Un poquinho de tomate. Triturado. Xa o teño aquí triturado, si, xa o vou retificar directamente Ai, con- neste caciño. Porque así xa sei o que lle teño que botar. Un poquinho de sal, un poquinho de azúcar e un Vale, que poquinho son- de pimenta. un poquinho. Son como tres culleradas de tomate, máis ou Sí, menos, entón xa é máis fácil retificalo aquí Vale. que Sí, Para que non teña esa despois- acidez, ni... Exactamente. Vale, perfecto. Como me levas aprendido, Está a gusto contigo. É que? Xa agora É que xa outra Despois cousa. de cento tantos programas... Aí, moi ben, moi ben. Se non, Dixo Beatriz, despois falou de ben. cento tantos Falou programas... ben. Dámoslle un aplauso a Beatriz, que dixo Imos que levamos aviados, máis de 100 programas. Imos aviados, Seguidora do programa, Ou Non digo nada. Seguidora do programa. Home, Ai, por favor. Ahora, que... Por favor. Que duda cabe. Creo que perdínme 4 programas, non máis. Estamos así colgados que- na web da tele. Bueno... Vamos ver de Xulio, Beatriz. Sí, veña. sí, que Arrímate que eu adiante. son fan de Xulio e a súa mantequilla. Ves? Pois mira, Pois aquí teño mira. mantequilla xa. Así que... Mira, que che conte. Mira, aquí teño. Eu vou facer unhas cazoliñas dunha pastramada de centola gratiñada, vale? E mira, aquí teño un poquinho de allo e un poquinho de allo porro e botelle xa o relleno da cabeza da centola. Vale, E agora vou moi botar ben. toda a carne. Oh. Te vou a deixar que seguise aí, Tamén. pero nada, un par de minutiños, porque xa está cocida. Entón, simplemente, que se Tamén. unifique un pouquiño. Mira, que pintaza como Beatriz, estás ben, non? Oi, Estás ben? oi. Por favor, É que compañero, hoxe- se fai falta chamar ao 061, chamas, É que hoxe vou a ter un problema. Por qué? Non, non. Estou entre papá e mamá. Pois, las E niñas son de hoxe, papá. buf. Las niñas son de papá, sí. Sí, sempre. Así que- Pero, bueno, eu teño que ser legal hoxe, Claro. Sei que teño que ser legal, Hoxe tes que- porque Begoña tamén é Begoña, Claro. así que... Pero Bueno, bueno, pois mira, xa que estás tan faladora e tes... hai tupper para levar para casa. Aquí hai de todo. Mira que desde de aquí a Guarda son temos 2 de, horas, non te preocupes que aquí temos de todo, Cando pares no peaxe podes picar un pouco. Non fixen cea, así que... Beatriz, contame si antes de sentarte cal ves que che pode interesar máis ou cal ves que vai millor. Si tiveses que escoller unha, Xa. Teño que decir que por o arrecendo... Ajá. Xulio. Papá, Polo arrecendo, papá. Xulio, papá polo arrecendo, vale, papá polo arrecendo. Papá, Bueno, papá é pois, o papá. Parece que vai ben, que arrecendo ben, Sí. Mira, e agora voulle botar aproximadamente uns 200 Xa me- mililitros de nata líquida, vale? Teño que ser... Imparcial. Imparcial, Sí, sí. Non me vai a gañar, vou a mirar para Begoña, porque senón vai a gañar e non. Este vai a facer unha bechamel, a que sí. Sí, Vai- aquí vai está. neso, vai Estou neso. indo facendo ruso. Bueno, Beatriz, tenche que pedir que vayas para a zona de sufridores, que te sentes na cadeira 5 minutiños. Moi ben. Vale. Vou a sufrir 5 minutos. Vai sufrir ali. Un aplauso para Beatriz. Veña. La guarda que está con nós con a Voltas co Prato no día de hoxe. E hai xente da casa que quere falar con nós. Creo que neste caso imos ata Salceda. Elena, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Ben? ben. Todo ben? Moi ben. Ti eres de... A ver, imagino que eres de Centola. Oh, sí, claro. Xa, Bueno, hombre. Pois mira, estás vendo aí a que está facendo Xulio, que é maravilloso. Contalle, Xulio, a ver, contalle para Mira, teño aquí que se enamore. teño aquí ahora a centola, o allo porro, a manteiga, o allo Vamos. e un poquinho de nata e teño a fervendo un par de minutiños para que se me ligue todo e mentras vou ir relando un poquinho de queixo Vas parmesán. botar queixo parmesán? Vou botar un poquinho de queixo parmesán. Ui, Porque é o que me vai axudar despois a gratiñar. Elena, pinta moi ben isto, Ten moi boa pinta. Sí, señor. Sí. Sí, ten moi boa pinta. É o que está facendo Begoña, que? Está no mirando ou non? Tamén estou Sí. mirando, estou. Vou flambear ahora un pouquiño. Vas prender lume? Vou prender lume, sí. Pero xa. Sí, pero a mí nunca me suele salir moi ben o Bueno, tema do pero lume. entonces, espera. Entonces, Elena, espera que isto telo que ver en directo,
Vai a prender Sí, lume. sí. Vai a prender lume, telo que ver. Ti atenta á televisión, atenta. Vale, estou atenta, Vale, vale. sí. Aí vai. Baixamos un pouco as luces. Podemos baixar un pouco as luces, compañeiros. Ai, xa prendeu, xa prendeu, xa Ai, prendeu. vai flamear. Mira, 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 mira. Ai, Prendéndolle lume á centola, sí, señor. Aí que se evapora aí ben. Mira pai. Mira pai. Sí, señor, sí, señor. Podemos encender as luces. Elena, tesnos que contar, non sei, cal ves mellor das dúas. Ui, as dúas as vexo moi ben. Xa. Agora, o de Begoña, pois, Apunta ben. sí, apunta ben. Os dous apuntan ben. Bueno, pois, Elena, mandamos un bico enorme, vente un día polo programa, vale? Facernos unha visita. Bueno, gracias por Veña, a invitación. un bico enormísimo para ti e para a xente de Salceda. Veña. Igualmente para vos. Moitas Vale? gracias. Chao, chao. Eu aproveito Chao, que estou aquí chao. e contolle a Galicia 4 cousiñas porque a campaña da venerada centola empezou hai pouco máis dun mes. Cada embarcación pode capturar 35 kilos, aos que se lle suman 35 máis por mariñeiro, que a verdade é que non está nada mal, sobre todo se chegan á cota. Dende as redes pouco tardan en chegar ás lonxas, mercados e cociñas, porque a todos nos gustan, iso é evidente. O único problema que lles atopou a ilustrísima Emilia Pardo Bazán é que resulta complicado botarlle o dente de xeito elegante. E por iso aconsellaba pasar traballo previamente, colocando toda a súa carne no cacho, cubrila con salsa e listo. Sexa deste xeito ou doutro, as centolas nunca pasaron de moda e hoxe podemos diferenciar os mellores exemplares das nosas rías pola súa cor vermella intensa e tamén polo cacho, no que sempre atopamos restos de algas ou vida mariña. Ollo nos mercados que as de fora non saben igual, que nos desculpen os franceses, pero a vida é así, a vida é dura e nós temos as mellores, ou non, Xulio? Sí. É así. E as mellores ostras. Tamén. É que temos máis mellor. Pois, mellores cociñeiros. E os mellores cociñeiros. Tamén. Os deles xa son unha xeración anterior. Xa, quedanos atrás, non? Como diría Begoña. Bueno, mira, Xulio, cañatas. Esto xa a teño, recende como ves, super ben, ligadiño. super ben. E agora vamos a dar un toquiño cítrico, vale? Que Entón, raro, vamos ti, coller manteiga, cítrico. 2 yemas de huevo. Sí, porque o marisco vai moi ben. Ti non Sí, ves sí. a xente que lle bota limón? Sí, sí. No, de feito, Pois é para moi limpar as importante. maus, danche unha toallita de limón. Sí, que hai ou unha cuenquiña. Unha cunca. Que hai quen a bebe se estás nunha boda. Mellor non. Sí, pero hai quen a bebe, Bueno, xa. Dicindo, joder, como Sí, sí. está o consomé? Entón, veixo que está separando a xema da clara. A xema da clara. Vale. Vámola Bater un ligar, pouquiño. vámola bater un pouquiño. Vamos a botar o zume dunha lima. Vale, perfecto. Vale, Qué maravilla. Isto todo vamos yo engadir a nosa pastramada. A nosa pastramada. Está aí chamando É un pastramada, pero en realidad... É un entrante super rico. É unha cousa... É unha especie de crema, pero que vamos a topar os trozos da centola. Sí, sí. É No, no. super resultón. Isto po 24, po 25, pa cheira Reis, moi po ben, 23, po 22. Para calquer día. Pa calquera Pa día. hoxe, pa mañá, Pa hoxe. pa pasado. Pa hoxe mismo xa... Pa hoxe, Mira, no, pa vamos hoxe a subir mismo un xa te pouquiño. seguro que vou comer eu. Sí. Eu sí. Eu xa te digo. Bueno, mira, O entón resto agora... non sei, pero eu... Ahora, o que é importante é ir botando pouco a pouco e ir remexendo Para que non callo. para que non nos calle demasiado Vale, e que quede todo un poquinho uniforme. vale. O sea, que xema de ova xa está. Xema de ovo e lima. E nada máis. E vai nos dar un aporte proteínico a maiores da centola e a yema, que é a salsa por excelencia da naturaleza, pois vai enriquecer a nosa Moi salsa. ben. Gústame, gústame. Moi ben. E síguese facendo aí lentamente. Eso é. Ahora vamos ten a a 5, 5 e pero medio. ahora vamos a subir, e vou agora dar un vamos subir. fervor e vou empezar a repartir xa nas cazoliñas porque teño que ir ao forno a gratiñar. Por veña, antes de ir a gratiñar, vamos con Begoña. A ver, Begoña, que andabas aí ca bechamel. Eu aí que estou facendo bechamel. Dándolle Mira que voltas. colorciño xa ten. Pero que leva ese bechamel? A Por ver. mira, leva 30 gramos de fariña, Sí. 30 gramos de mantequilla Sí. e 1 litro de leite. Vale, 30, 30. Se queremos facer boa cantidade. Vale. Vale. E vou engadindo porque quero deixala cunha textura así moi finiña, Ajá. así. E veiches que lle botei o jugo todo do Eu cacho. xue, está pensando, Sí. que é iso que lle botou por aí? O jugo do cacho. E ora aquí o que vou facer é Entón, retirar un pouco. Igual é unha bechamel que sabe a centola, non? Home, ten que saber a centola, o cacho é o que máis sabe. Vale, vale, vale. E agora vamos a apartar un poquinho as ovas para decorar despois. E vamos usar estas así tamén. Oh, Isto está riquísimo. eso é o que comes ca culler. Home. Así, pamba, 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 pa dentro. Isto é Sí, sí, sí. unha pasada. Pero con tanto que lle botaches vai ter... O sea, vai saber moito a centola, esa Ten que bechamel. saber, ten que saber. Claro, claro, Claro. Sí, sí, justo. Mira que sinxelo. Isto No, moi fácil.
Estes podelos facer en cualquier momento. Vouche explicar como se realizan. Mira, vamos a Son cortar... aguacates. Que son aguacates, sí. Vamos a cortar moi finiño, moi finiño. Mi má. Sí É que super corta fácil, fino. eh? Sí que corta fino, sí. Mira, agora tumbámoslo así. Ei, que se me escapa un. Sempre hai algún que se escapa. E aí vai. Agora poñémolo así. Pero ti és un artista. Gracias. Tú tamén. Aí. E agora o que vamos facer? Estirámoslo así, guai. Vamos usar unha pasta que hai á venta aos supermercados. Xa. E que é unha pasta fresca, vale? Vale. Que vamos a colocala, vamos a colocar así. Vale. Vale. Mira, momentazo para facer a primeira pregunta de concurso. No? Paréceme ben. Paréceche ben? Sí. Seguro que a sabes. A ver se a sabes. A ver se sei, a ver se Vamos sei. alá. Señoras e señores, que froita engade Begoña no seu canelón? Que froita engade Begoña no seu canelón? Aguacate. 50 euros, sin xogo. Podedes chamar ao Voltas co Aguacate. Prato. Tedes aí o teléfono do programa 664 483 419 e repartimos pastuqui hoxe. E facemos pastuqui tamén. E mira que fácil se envolve, así. E agora o que vamos facer é cortalo. Cortámolo aí. Así, un pouquiño. E seguimos envolvendo. Porque nos temos un sobrante de pasta. Pero despois, como que faz co plástico? Tú xa verás. Hai que aprender. Sí, sí. Hai que aprender, eu estou aquí Mira. para aprender igual que a xente da casa. Ahora envolvo así, mira. Trusca. Vale. Trus. Xa está. Parecen caramelos, E agora, o que quero con isto é que non este moi quente tampouco, vale? Vale. Non é unha elaboración que estea que estar sumamente quente. E o que fago, antes de servilo, é pasalo así por un pouquiño de agua quente. Así, escaldar. Claro, pero iso é unha vez que o tes feito xa está Exacto. frío, non? Sí, sí. Vale. Que che parece? A mí Callota, parece se unha teño que ir ao maravilla. forno. A mí parece unha maravilla, eu non sei que... Eu teño que ir ao forno. Tens que ir ao forno, pois espera un segundiño que vamos recoller a chamada. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Lucía, estás aí? Sí, estou. Ah, Lucía, estábate saludando, entendes? O normal é decir hola, sabes, as cousas. Hola, boas tardes. Aí está, Lucía. Que tal, como estás? Moi ben. Estás Aquí ben? vendo todo moi ben. Vou ir falando contigo porque vai, creo que meter Xulio... Atención, Atención, porque fixo unhas cazoliñas, atenta, fixo unhas cazoliñas coa centola e vainas Super meter ricas. no forno. Super ricas. E super resultonas. Vainas meter no forno para gratiñar, non? Que gratiña Entendo. un pouquiño, sí. Vale, pois veña, vámonos meter. Mira, para 6, tendo en conta que cada unha é para 2, Sí. para 12. Para 12. Eh? Paseis en Galicia. Que non é solo eso. Vale. Vale. Bueno, Lucía, a ver, contame, non sei como estás vendo ti o programa de hoxe, que che parecen as receitas? Moi navideñas. Sí, moi de Nadal, verdad? A verdade que sí. Sí. A verdade que sí que son moito de Nadal. Vouche facer a pregunta, porque eu creo que lle podemos dar 50 euros. non? Hombre, ben os merecido. Veña. Veña, pois vamos alá. Veña, que froita utiliza Begoña na súa preparación hoxe? Aguacate. 50 euros, que van para... Que grande, Lucía, moi ben. Moi ben. Dende Ferrol, non? Estános chamando. Sí. Pois mira, está un pouco lonxe, pero podes vir un día. Bueno, todo se andará, todo. Pero vale. é que é un pouco difícil. Bueno. Porque nunca sabría decir quen era o mellor. Ah, Sí, home, sí. Pásache un pouco como Beatriz hoxe, non? Ou papá ou Sí, mamá. é a Claro. pega que teño. Claro. Bueno, pero ti ves un día e arriscas e xa está, hai que probar. Entendes? Claro. Tamén tes razón. Veña, un bico enorme. Veña, gracias. Un bico enorme para ti e para a xente de Ferrol. Chao, chao. Chao, adiós. Que facías co pan? Que Mira, tiven aí pam, pam, pam. cortei unhas tostadiñas, Ajá. porque ese é parte do chiste das cazoliñas, que ter un pan, vamos facer unha especie de pan de allo, Oh, encanta e o pan vámolo, de allo. claro, non é un pan de allo propio, un pan con allo, máis ben. Sí, sí. Para despois ir collendo cunha culler e ir empanando no pan. E comer. Por eso dicía eu que canto máis pan, dá para máis xente Xa. a cazoliña. Sigo dicindo que a papa eu solo. Sí, ti és capaz, Eu sí. pero así acabarás as navidades tamén. que malo é. Xulio queda aquí facendo esas torradas, podríamos Sí, decir, non? vamos Ese a- pan sí. torrado. E, mentras tanto, marchamos con Begoña. Veña, vamos alá. Bego, Por mira, que tal? que tal? Moi ben. Gustaronme os canelóns ou caramelos gigantes que estás facendo. Sí, Porque está moi teñen guais. así a forma do Mira que caramelo. bonitos quedan. Sí, verdad? Están moi Moi chulos. ben.
pouco che queda, non? Que che queda? Pouco me queda. Sí. Sí, agora vou a temperar ben, vou probar a salsa que me este a punto de A sal e de bechamel, pimenta. non? Sí, a bechamel. Empratar. Vamos a temperar un pouquiño e xa vou empratar. Perfecto, pois mira, mentras tanto vamos falar co público, digo eu, porque o público terá algo que contar, ademais está ali Beatriz. Vamos xunta dela, vou coller o micrófono por aquí e marchamos. A ver, Beatriz, contame, vexote mal, Vexo mal, Vexo mal, a pobre Hoxe estou a sufrir, Vexo hoxe. sufrindo moitísimo, a ver. É que unha cousa é miralo na casa e outra cousa é aquí. Cheiralo, e demais, verdad? Sí. Uf. Entón, antes falabas de papá e mamá. E como miro, pois igual, a quen queres máis, a mamá ou a papá? É complicado, verdad? Sí. Ao mellor a clave está incluso na centola que estivese máis chea. Imaginas que de repente unha centola fose máis cativa que a outra. Pero é que eu son como a ti, esas 12 racións que puxo aí. Eso é para unha persoa. Eso non son 12, son 6. Un cuenquiño deses entre dúas. Eu tamén o penso. Eu papollo eu sola, un cuenquiño deses. Pois ao mellor aí tamén iso resta puntos, Porque che di, iso é para 2, e dixi ti, non. Sí. Non. Ves, pobre. Sabes o que hai que facer é papá. Comer. E levar o tupper para casa. E levar o tupper para casa. Bueno, damoslle un aplauso ao público que temos hoxe connosco na Voltas co Prato, que sempre están aquí. Un aplauso para vos. Aplauso, vamos con Begoña. Begoña, imagino que estarás para empratar, non? Xa. Estou aquí atemperando o canelón xa. Atemperando. Mira, un Está pouquiño, atemperando o canelón. así. A temperadora de canelóns. Xa está. Escoita, o plástico ora como o saca? Como sacas? Facilísimo. Ten que estar o coitelo ben afilado. Espera, que eu quero ver, para, que queremos ver na casa, Mira, primeiro quero poñer a salsa. Vale. Vale. A bechamel que leva o cacho todo da centola. Sí, a parte de dentro, non? Claro, que isto está espectacular. O E agora, Vale. E agora quero ver como abres iso. Aí, mira, aí. ou tiras así. Como tiras como? Mira, vamos facer así. Espera que se vexa ben. Ábrelo aquí. Xa ten un burato feito, tiras así. No. E ahora non E sale. Sai, vai. ¡Hala, qué chulo! ¡Qué chulo! Que bonito queda. ¡Qué bonito! E agora vámoslo poñer así. Esto estáse facendo, querida. Vou a apagar. Aí Veña. está. ¡Qué pasada! Vámoslo, así, arranxar un pouquiño, así que queda en redondo, que queda moi bonito. E vámoslle poñer solo... Hai un forno aí. Vamos decorar un pouquiño. Vale, pois vou ver as cazoliñas de Xulio mentre Muy ti bien. decoras. Xulio, que? Como están as cazoliñas? Pois aí están. Mira, xa ferven de maravilla. Vamos a sacar... Pastramada de centola. Pastramada de centola. A ver, son 6 unidades el día que é para 12 persoas. Para un aperitivo para 12 persoas. Para un aperitivo para 12 persoas. Ahora. Esto Que o papa un só. vense... Ahora, Que o papa un só, tamén ten unha pode ser. pinta... E mira, Buah, e o pan, Buah. juntámoslo un poquinho con allo, buah. este xa os teño untados, e despois vamos a botar un fiño de aceite. Dios, E para Beatriz, conseguir- por favor, tens que vir aquí porque tens que vir comer E esto. para que quede Tens máis que vir. crocante. Levántate, anda, Beatriz, aguarda un aplauso para ela. Vamos alá. Vente por aquí, Beatriz. Ti pasa sin mirar. Pasa así sin mirar. Pasa pa aquí, así sin mirar, sin mirar. Ponte aquí. Mira. Ahora, ponte aquí. Ahora podes mirar, mira para Uf, mamacita. ¿Qué tens que decir a eso? Mi ¿Qué tens que decir a ese madriña. canelón? Ves? Isto non é o canelón, isto é unha obra de arte. Isto é unha obra de arte. Isto é unha obra de arte, Falta ova. Mentre non chega Xulio, podemos soltar a segunda pregunta de concurso. Xa chego. Haberá xente que quere gañar cartos. Veña, Xa chego. quen fixo as cazoliñas de centola ao forno? Quen foi a persoa dos dous cociñeros que fixo as cazoliñas de centola ao forno? Por 50 euros, podedes comezar a chamar. Eu, Xulio Mato. Vale, perfecto. Por 50 euros, quen fixo as cazoliñas de centola ao forno? E a Eu, nosa querida Xulio Beatriz, xa se puxo a probar, ela, É que eu non podo esperar. ti vai Está dando. moi quente. Ti vai Por dando, iso, vai dando. que teño que esperar e soplar un pouquiño. Vamos repartir cartiños. Hola, que tal, Bernardo? Boa tarde. Hola, buenas tardes. De Pontareas, non? Efectivamente, Pois quero mandar 50 euros para Pontareas. Contame quen fixo as cazoliñas de centola ao forno. o señor Xulio Mato. Perfecto, 50 euros. Que marcha para Pontareas. Bueno, Gracias. vente un día polo programa, Tengo que Bueno. volver a probar. Teño que volver a probar. Venga. Veña, un bico xigantesco. Adiós. Chao. Tens que probar de Begoña, que mira, están salindo, ves como sale aí xa os agradecementos. Iso é que veñen os da hora galega, Iso é que veñen... Veñen a por nós. Está Vou ben. a limpar o paladar entre unha e outra para Sí, ser, sí. para ser xusta, ok? Sí. Bueno, temos por un lado os canelóns, ou o canelón que fixo Begoña, e polo outro lado as cazoliñas, a pastrumada de Xulio. Imos alá, Beatriz, por Begoña. favor.
Beatriz, por favor, apura. Tan Vou, pitada, vou, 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 Últimos vou. segundos de programa. Atención toda. Beatriz está máis nerviosa da que nos dá de más maus. Despois de probar todo, Beatriz, dime, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Termo que dicir xa, porque xa... Vasme a perdonar, verdad? Sí, ó. Sí, ó. Bueno. Begoña está caralludo. ¡Begoña! Gañou Begoña, moitísimas Moi gracias, diferente. Beatriz. Moitísimas gracias por Gracias. vir Pero ao de seu Xulio programa. tamén está caralludo, que... Estamos Estamos dous. os dous. Bueno, señores, señores, nos marchamos. Quedan agora ca información de Hora Galega. Chao, ata mañá.